O presunto autor do atropelo mortal dun home en Cee este martes pasou a disposición xudicial en Corcubión. O sospeitoso é un veciño de Fisterra, duns 40 anos. Conducía o seu coche cando supostamente levou por diante un home que cruzaba por un paso de peóns, dándose acto seguido á fuga. A Garda Civil localizouno e detivo pouco despois. Pode enfrontarse a penas de ata 4 anos de prisión polos delictos de homicidio por imprudencia e de negación de auxilio. E dúas persoas perderon a vida en Galicia nas últimas horas en senllos accidentes con tractor. En Melide morreu un home cando se atopaba pesando mercancía nunha cooperativa láctea. Sufriu unha indisposición e acabou batendo co vehículo agrícola contra un muro. Outro home foi atopado morto canda o seu tractor en Cervantes. Saíra a traballar nunha leira e non volveu á casa. Investígase o que pasou. Boas tardes, mércores 8 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Hoxe estivemos cos veciños dun pequeno edificio de vivendas en Santiago. Alí coñécense todos e vivían en paz ata que a mediados de setembro se mudou un novo inquilino. Vexan como lles cambiou a vida. Fomos testigos de que aí se está traspasando droga, porque se ve, porque non se cortan nada en pasala, diante de todos, en plena carretera, e se ve o que aí hai. E o movimento é continuo, vamos. Na noite do luns chamamos a Policía Nacional 2 veces porque había moito ruido no piso en concreto. Sobre 2 veces tuvemos que chamar, entre as 9 e as 11, se oían golpes e por todo o edificio se podían oír perfectamente. Despois o que é continuo ruido é o do portal para arriba para baixo e o ascensor que sube a baixa e ademais pita cando se chama por el. E ese ruido de portazos, a porta de arriba fechando con chave, o ascensor, ese xa é cada 5 minutos. E un veciño de Sarria pasou a disposición xudicial por roubar o seu propio can. O animal levaba máis dun mes vagando polas inmediacións da canceira de Lugo, collérono e unha semana despois apareceu o seu dono. Cando lle informaron do que tiña que facer para recuperalo, acabou asaltando as instalacións para levalo. Agora será o xuiz quen decida se cometeu un delicto de apropiación indebida. Fixemos unha denuncia na Guardia Civil. Claro, o can xa tiña microchip, porque nos poñemos sempre legalmente que poñelo, e entonces, a Guardia Civil localizou o can que estaba na casa do seu expropietario. E nada, o can volve a estar aquí porque, lógicamente, é un delito entrar nunha propiedade privada, isto é un roubo dun can. O can, despois, desde que pasa un mes sin identificación asignada, o can é da protectora de animales. Entonces, nós somos os que decidimos, a parte do xulgado que pode decir unha cousa ou outra, pero despois somos nós que decidimos se o can vai estar ben en esa casa e dudamos que cando é capaz de facer isto, pois que o can vai estar ben. Comezamos en Corcubión, onde este mediodía pasou a disposición xudicial o presunto autor do atropelo mortal con fuga rexistrado en Cee este martes. Demetrio, algunha novidade? Sí, xusto agora acabamos de coñecer xa a decisión xudicial. A xuíza acaba de deixar en liberdade con cargos ao detido como autor dese presunto autor dese atropelo mortal que se producía o pasado luns aquí en Cee, nesa carretera que une Cee e Corcubión, ca obriga de presentarse os días 1 e 15 de cada mes, así como a retirada do carné de conducir mentras non se resolva o procedemento e tamén retención do pasaporte. Está investigado por 2 delitos, presuntamente pola comisión dun delito de homicidio por imprudencia e outro de abandono do lugar de accidente. Así que do accidente, esa é a noticia que acabamos de coñecer de última hora, liberdade con cargos, é a decisión que acaba de adoptar a xuíza dos xulgados de Corcubión en relación a ese atropelo mortal que se producía este pasado luns para esta persoa, como dicíamos, que foi detido onte pola tarde, unha vez que a policía identificaba o vehículo que protagonizaba ese atropelo mortal do luns. Grazas, Demetrio. Aí está esa última hora. E na tarde pasada 2 tractoristas perderon a vida en Galicia. Un deles morreu de infarto mentres traballaba pesando forraxe en Melide. O outro apareceu morto a carón do seu tractor na provincia de Lugo, no concello de Cervantes. Un home de 42 anos, natural de Monterroso, perdeu a vida no interior desta nave de Furelos, en Melide. O falecido traballaba nunha empresa de servizos agrícolas e entrara a pesar forraxe na báscula da cooperativa local. Unha repentina indisposición fíxolle perder o control do tractor, que acabou batendo contra un muro.
Os equipos sanitarios que se desprazaron á zona só puideron confirmar o falecemento do home. Segundo apuntan as testemuñas, padecera un infarto. O outro tractorista falecido na tarde de onte é un home de 85 anos de San Pedro de Cervantes. Protección Civil alertou nun primeiro momento da posible desaparición deste veciño, que marchara a traballar nunha leira co trator. Despois de inspeccionar a zona, os voluntarios atoparon o home falecido a carón do vehículo. Investígase o sucedido, pero todo apunta a unha morte natural e non a un accidente de trator. Esta mañá ardeu unha embarcación de recreo no porto de San Adrián de Cobres, en Vilaboa. Trátase dun buque duns 5 metros de eslora que quedou completamente calcinado. Desta volta aconteceu no barrio de Catro Camiños, nesta rúa Benito Blanco Rajoy. Minutos antes das 4 da mañá foron os propios veciños os que, tras despertar polo forte cheiro a fume e tamén polos ruidos, alertaron á policía local, que a súa vez chamou os bombeiros. Cando chegaron aquí, atopáronse con 2 contedores de papel completamente calcinados que, como ven agora, xa están repoñendo por uns novos, e outro máis de lixo que estaba comezando a arder. Porén, este non foi o único lume en contedores que aconteceu esta noite aquí na cidade herculina. Houbo outro similar na avenida de Monelos. Son 3 contedores ardendo na rúa Benito Blanco Rajoy, 2 de papel que quedaron completamente calcinados e un de lixo que estaba comenzando a arder cando chegaron os bombeiros. Eran as 3:30 da mañá. Oín como paos, digo, pensei que estaban robando en algún sitio. Continuaban os paos, non que a ventana un pouco aberta, e asomome e había unhas chamas de 2 metros, máis de 2 metros. Enterámonos polo ruido, había como unhas explosións, entonces eu salín por unha ventana. Eu oí como unas pequeñas explosiones, pero tenía tanto sueño, no me dio por mirar a la ventana, porque si miro a la ventana ya lo veo arder. Estos contenedores hace una semana que los han puesto nuevos y ahora ya están quemándose otra vez. Un lume que, a máis de afectar os 3 contedores, causou máis danos materiais. As lapas danaron tamén a cristaleira desta óptica. Estallaron os cristales do negocio de baixo. Si en vez de estallar caen os cristales, o fuego chega a 14. E somos 27 veciños. E non pode ser. Pode haber pasado a fachada ou calquer cousa, sí, é moi peligroso. A verdad que é lamentable. Esta mañá, mentres trataban de recuperarse do susto, os veciños lembraban que non é a primeira vez que acontece algo similar. E aquí hai un problema moi grande. Estamos destos contenedores, xa non sei que decirlle, pero é que a baixada do Charaxe, que poden ustedes velo, está unha caldeira, que é a calefacción do edificio. Que pode haber pasado? Esa é a segunda vez. Cerca de donde han quemado esto hay una caldera, que es la del gasóleo, de la calefacción de la casa. Y pueden volar todo el edificio. Non hai problema con a caldeira porque isto funciona a gas, o que todo o rollo este está moito mal para lá. O que pode pasar? En menos dunha hora, os bombeiros trasladábanse á avenida de Monelos. Aquí queimaron outros 2 contedores soterrados, un de papel e outro de vidro, e a fachada do inmoble máis próximo tamén resultou danada. Como dicía, esta mañá ardeu unha embarcación de recreo no porto de San Adrián de Cobres, en Vilaboa, un buque de uns 5 metros de eslora que quedou completamente calcinado. Houbo un amplo dispositivo de emerxencias que se desplazou ao lugar para tallar as lapas e evitar que o incendio afectara outros barcos. O lume xa foi controlado e non se produciron finalmente danos persoais. Víano en titulares, veciños dun edificio das Fontiñas en Santiago viven atemorizados dende hai unhas semanas polos inquiocupas que se instalaron nunha das vivendas. Todo comezou no verán cando moitos estaban de vacacións, pero nas últimas semanas o ir e vir de xente foi a máis. Son familias con nenos e teñen medo. Es que no tengo permiso para abrir la puerta, entonces no está el dueño y no... Vale, ¿tú no vives aquí habitualmente? No. Sei que non ten permiso do dono, é a resposta que chega dende outro lado da porta do piso en cuestión. O que non sabe moi ben é quen é o tal dono, o inquilino que entrou no verán e no que ninguén reparou. El chegou solo como un inquilino máis, pero é que ao pouco empezou a entrar aquí xente que sabes que pernota ali. E moitísima xente, ademais. Son tantos xa os que hai ali, son máis que nós. As alarmas saltaron polo ir e vir de xente a calquera hora do día e sobre todo da noite. Moito sube e baixa, moita xente no portal e, bueno, con certo aspecto que dá que desconfiar
Despois o que é continuo ruído é o do portal para arriba para baixo e o ascensor que sube e baixa e ademais pita cando se chama por el. E ese ruído de portazos, a porta de arriba fechando con chave, o ascensor, ese xa é cada 5 minutos, sobre todo a partir das 10 da noite. Protexen a súa intimidade coas persianas baixadas, pero da porta para fora non se agochan. Fomos testigos de que aí se está traspasando droga, porque se ve, porque non se cortan nada en pasala, diante de todos, en plena carretera. Temos xente no portal que deambula por aí, de arriba para baixo, teñen as chaves do noso portal, entra aí quen quere, xa non fai falta nin abrir. Nos abren a porta do edificio eles cando volvemos da calle. As chamadas á policía... Perdín a conta, moitísimo, moitísimo. Xa non che falo do último mes, falo che da última semana, porque é cada 5 minutos. Con todo teñen medo por eles mesmos, pero sobre todo polos seus cativos. Son unha comunidade pequena de familias que vivían tranquilas neste edificio de recente construcción ata que esa calma saltou polos aires. A Garda Civil detivo un veciño de Vilanova de Arousa como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Os axentes deronlle o alto na autoestrada A8 en Ribadeo. Descubriron que o home transportaba droga oculta nun dobre fondo artesanal construído especialmente para agochar sustancias estupefacientes. En total, interviñéronlle máis de 20 kilos de cocaína, heroína e haxís. A mercancía estaba sen adulterar. Por iso os investigadores pensan que o arrestado podría formar parte de algunha organización dedicada ao tráfico internacional de sustancias ilícitas. A maiores do coche tamén rexistraron o seu domicilio. Vivían no rural, pero a expansión das cidades meteu as súas casas en territorio urbano. Se cadra puideron pasar a vivir en pisos, pero decidiron quedar na súa casiña de sempre, rodeados, iso sí, de moles de formigón. Como viven agora? Contámosllelo de seguida aquí no Galicia Noticias. Houve un asalto violento en Lugo de madrugada en plena rúa no cruzamento da avenida de Magoi coa rúa Madalena. A vítima leváronlle 1.000 euros en efectivo e lotaría de Nadal valorada noutros 220 euros, ademais de documentación e efectos persoais. Tamén lle deron unha malleira brutal, segundo a policía local da cidade. Para o corpo policial, o home relaciona o asalto cun altercado violento previo nun local hostaleiro. Foi trasladado ao Hospital Lucense, o ULA. E a Garda Civil segue buscando os dous atracadores dunha sucursal bancaria do Porriño. Entraron na oficina encapuchados e armados, segundo denunciaron os afectados, ameazaron e ataron a clientes e traballadores e fuxiron cun botín de miles de euros. Agora as forzas da orde séguenlle a pista, os investigadores analizan as cámaras de seguridade e están a tomar declaración ás testemuñas para tratar de dar co seu paradoiro. Os ladróns asaltaron tamén nas últimas horas un hotel en Silleda. O botín foi máis ben escaso, xa que só levaron unha impresora e un ordenador. Porén, os danos, que non foron estimados aínda na súa totalidade, son cuantiosos debido aos considerables estragos causados. A Garda Civil xa ten a denuncia e investiga o roubo a este ecohotel rural de Silleda a pouca distancia da vila pontevedresa. Os ladróns, a pesar de rebuscar por todo o recinto, non atoparon demasiados obxectos do seu interese. Entraron polo portal que dá acceso ao xardín, vale? O forzaron e despois romperon esta porta, accederon á parte de abaixo onde está a recepción e levaron ordenador, impresora, revolveron queixóns, nada, supoño que buscando, non sei o que, se habería, non sei se diñeiro, se algún teléfono, tablet, o que fora. Pero o problema non é só o valor do ordenador ou a impresora, os danos son moito máis cuantiosos. O motor da porta exterior, numerosas cámaras de seguridade, unha caixa forte ou os buratos nas paredes, o que haberá que sumarlle tamén o custo da porta de cristal, da limpeza e do cambio das pechaduras. E por riba de todo iso a sensación de vulnerabilidade, de inseguridade e o traballo engadido que supón a perda dos datos do establecemento. O peor de todo isto ahora mismo é que ao levar o ordenador, a información, o sistema de reservas para poder traballar e todo eso é o que nos está causando o problema máis grande aquí ahora mismo. Os investigadores que xa tomaron pegadas no lugar sospeitan de algunha banda especializada na comercialización ilegal de aparellos electrónicos como posible responsable do ataque.
Un veciño de Sarria foi denunciado por roubar o seu propio can da protectora de animais. O home entrou de noite nas instalacións e levou o animal tras negarse a pagar os gastos dos seus coidados durante o tempo que estivo na protectora. Xa pasou a disposición xudicial e enfróntase a un delito por apropiación indebida. Din os que coidan del que está asustado e non é para menos. O último mes estivo cheo de sobresaltos para este mastín que agora se recupera na protectora de Lugo. Aquí chegou despois de andar un mes perdido. Hubo que collelo con xaula trampa porque escapábase sempre e tal. E bueno, collémolo, estaba cas uñas moi largas, un pouco famélico, pero claro, levaba por aquí igual 15 días fugado, non? Pasado un tempo, un home que di ser o seu dono chegou á protectora a buscalo. O can estaba sin identificar, polo que a protectora puxo en marcha o protocolo de adopción. Demos unha documentación que hai que cubrir, uns datos e tal. Levounos, en principio, para cubrilo na casa. Ese mismo día pola noite o can desapareceu. Apareceu fora do canilo collar tirado no suelo e nada, puxemos unha denuncia. Horas máis tarde, a Garda Civil localizou o can na casa do seu exdono en Sarria. Nin portas abertas nin nada, o que se tuvo que saltar é como sacou o can, tamén é boa pregunta, pero bueno, supoño que eu tiraría por encima do cierre, o sea que os cuidados non foron moi... Estaba nunha finca solo e non todos os días tiña compañía humana. Bueno, nós, se superemos que o can iba a estar en moi boas condicións, igual estudiábamoslo, pero neste momento está xudicializado e nós, con todas as precaucións, antes de darllo a alguén, sempre como unha persona máis. Ainda que fora o expropietario, eso dice, nós antes de darllo a naide temos que saber que o can vai a estar ben, como calquer outro can. Agora será un xuíz o que decida o futuro do animal. Realmente fascinante, un animal súper inteligente y te dan ganas de volver a comerlo, de verdad. Un palillo, pinchar, un trozo de pan, mojarlo, comerlo y una tacita de vino tinto. Xa se poden reservar as viaxes do Inserso. Dende o pasado 11 de setembro, case 4,5 millóns de persoas recibiron unha carta para poder viaxar co novo programa e algunhas novidades, entre elas que desta volta se pode ir con mascotas. É a carta que acredita que poden facer a súa reserva para a viaxe do Inserso. Elas chegan xuntas porque viaxan xuntas e nisto das viaxes do Inserso teñen experiencia. A ver si collemos algo, a ver. Ti crees que cos anos que temos que non íbamos ir xa moitas veces? Bueno, a moitos sitios. Pois se cadra, os sitios son o de menos, aínda que, como a todos os anos, hai destinos moi solicitados. Todo o mundo quere ir ás illas, pero é o máis complicado por ese mesmo motivo. Vamos orientando para que vayan a cara a costa de España, que é un pouquiño máis fácil conseguir prazas, e dentro da costa o máis demandado é Benidorm. E para poder viaxar, hai que voar, en todos os sentidos. As case 880.000 prazas que se ofertan en toda España voan, e tanto axencias como a candidatos teñen que darse presa. Dende hoxe e durante estes días, o traballo nas axencias non para. O programa do Inserso deste 2025-2026 chega ademais con novidades. Unha tarifa plana de 50 euros para as pensións máis baixas e a posibilidade de viaxar con mascotas. Bueno, a mí non me gusta. Gustamos animales, vivo na aldea, teño animales e todo, pero mira, eu esa historia tan fuerte non. Non, eu teño perro, teño mascota, quero moito, pero viaxe facémolo a muller e máis eu solos, queda outra xente que mascota. Non, sin mascota. No, me parece ben, cada vez hai máis mascotas e bueno, é unha boa solución. Non nos deixas abandonadas, lévalas contigo, fanche compañía, pareceme estupendo tamén. Claro, que baixen os precios. Este prezo tan rebaixado dos 50 euros sen importar o destino busca, segundo un comunicado do Inserso, expandir o dereito a un envellecemento activo sen que as persoas con menor renda se vexan excluídas. Vivir nunha cidade coas vantaxes do rural é a aposta dos propietarios de casas antigas que resisten ao crecemento urbanístico dos barrios. En Santiago, a poucos metros do Hospital Clínico, atopamos vivendas con horto, galiñeiro e corte para as ovellas. As casas de redor todas son dos meus familiares, todos, meus primos, meus pais, tíos, todo. Aquí nacín.
Son o único de toda a calle que nacín aquí. Esas son fincas todos que se expropiou para facer estes pisos. Na casa, mentres poida vivir vivo. Eu que sei, criei-me aquí. A poucos metros do Hospital Xeral de Santiago, en un dos barrios máis cotizados da cidade, Manolo coida das súas 6 galiñas de mos, planta as patacas e atende dun pequeno horto como facían seus pais. Moi preto, noutra casa que resiste o crecemento urbanístico do barrio, vive Sara boa parte do ano. De momento, nin as ofertas económicas máis atractivas a animaron a vender. Ten bastante aceptación, ten esta casa. Ten, pero de momento, como non me... A ver, non teño apuro de... Non é que teña moito diñeiro, pero bueno, non teño... Pois non a... De momento non a vendo. De bon, pois estás na ciudad sin estar na ciudad. Podes aparcar onde queres. Iso é o principal, hoxe en día é o principal. Estás ao lado do hospital, temos horta. Inmobiliarias e promotoras demandan estas vivendas, pero ás veces o trato é complicado de pechar. Tendo en conta un pouco o contexto que temos aquí na cidade, que falta bastante construción, pois sí que hai promotores e constructoras que, bueno, teñen certo interés nese tipo de casas porque, claro, están en zonas urbanas moi consolidadas e teñen, digamos, ese potencial agora de pois poder urbanizar de forma vertical. Hai xente pois que leva toda a vida vivindo na súa casa e tampouco, por moitos cartos que se lle podan poñer na mesa, queren cambiar ese estatus. E é que hai moita vida que non entra no piso máis luxoso. Hoxe celébrase o Día Internacional do Polvo, unha das especies mariñas máis antigas do planeta. Un animal misterioso, inspirador de relatos literarios e o que poucos se resisten na mesa. Porén, neste día, o máis importante é celebrar a importancia de protexer as poboacións que viven nas nosas augas. Sobranlle corazóns, ten 8 minicerebros e millóns de neuronas. É o máis interesante dos cefalópodos, o mestre do disfrace, un animal sorprendente. Que ten 3 corazóns, non? E que ten esa capacidade de meterse en pequenos ocos, ten un pico con o que vai a cazar para alimentarse. Realmente fascinante, un animal superinteligente y con lo rico que está, te dan ganas de non volver a comerlo. Hai empatía co polvo, pero neste día case todos o imaxinan no prato. Pinchar, trozo de pan, mojarlo, comerlo y una tacita de vino tinto. Y punto. Que no esté muy picante, ¿eh? Coger el pan y mojar bien allí, ¿eh? Porque eso es sabrosísimo, es lo más rico que hay. Ya lo comíamos en Argentina también, ¿eh? Sí, mi padre era galego y se comían pulpo. Dos manxares que temos aquí en Galicia, vayas onde vayas en Galicia, o pulpo de... E se vas ao Carballiño non te digo nada, unha sinale de identidade da nosa gastronomía. Identidade galega que hai que coidar, saben o ben os investigadores que conseguiron a súa reproducción en catividade. A tendencia, como en outras especies, é que redúcense as poboacións, como pode ser o cambio climático. Unha mensaxe, digamos, máis optimista é que estánse facendo moitos estudos durante anos para acadar, cultivar o polvo e que isto permita ter unha disponibilidade de produto, pois respetando unhas condicións adecuadas de benestar animal. No prato, na ciencia... Pero los turistas muchas veces preguntan por el pulpeiro. Sí, el pulpeiro. E na literatura, onde o polvo tamén inspirou fascinantes historias. Nos traballos arqueolóxicos que se están facendo no xacemento de Proendos, no concello de Sober, atoparon unha peza moi especial que desvela a importancia que tiña o xogo na época dos romanos. Falamos dunha pedriña que se utilizaría como ficha dun xogo de mesa similar ao tres en raya e as damas, un achado atopado xunto aos restos dunha construción que podría ser unha vivenda da época. Como se dun xogo se tratase, entre as escavacións e os traballos deste grupo de arqueólogos, apareceu neste xacemento de Proendos, en Sober, unha pedriña diminuta con moita información que espertou o seu interese. Pola cor xa vimos que era unha peza distinta. É unha ficha de uns 2-3 centímetros de diámetro e non máis.
que, bueno, xa en canto a vimos xa asumimos que era unha ficha de xogo. Unha ficha de xogo pertencente ao século I despois de Cristo e o lugar onde se atopou en un asentamento romano onde levan anos traballando nunha construción con varias estancias similares ás dunha vivenda. Aquí é onde poñían en práctica as súas habilidades co xogo sobre taboleiros moi similares ao tres en raya ou as damas. O que facemos é ahora levála ao laboratorio, estudiámola, limpámola, sigilámola, logo pues, registrámola e entregámola no museo correspondente. Eran quizáis os momentos de esparexemento que tiñan tras unha dura xornada de traballo, xa que ao lado desta posible vivenda está un hórreo de grandes dimensións a onde levaban o gran para posteriormente vendelo dentro e fora de Galicia. Esta é a zona do hórreo de Proendos, que sería un hórreo, bueno, que ten a cimentación o que vemos agora son as cimentacións do hórreo e sobre el habría unha estrutura que posiblemente se fora de madeira, pero podería estar vinculado a un centro de distribución de gran para outras cidades. Este xoves á tarde, a carón da igrexa de Proendos, onde están estes xacementos, porán en marcha unha visita guiada de balde. Queren mostrar estes achados para dar a coñecer un lugar con moita historia romana. Agora céntranse nas tarefas de consolidación e musealización para que este patrimonio poida visitarse durante todo o ano.